Estou encantado de estar aquí. Bueno, o micro creo que non fai falla, eu casi prefiro pasar o micro. Bueno, estou así un pouco descolocado porque, bueno, o tema que me tiña comentado é outro, este tamén me sirve. Antes que nada agradecer, pois, como sempre, poder dispor dun local como este, tan axeitado para a poesía e calquer outro intercambio. Estou encantado de compartir con todos vos algúns cachiños da miña persoa e da poesía, que en definitiva é iso, non? Non sei moi ben que vou ler, pero, bueno, vou misturar un pouco todo. Isto sei que é un local xerador de moitas iniciativas, de moita acción, e creo que calquer tema que teña unha xusta causa aquí ten cabida sempre. Por tanto, vou ler un que engancha un pouco directamente tanto co outro tema como con este. Titúlase Eixa cuestión e di así: Eixa cuestión, meu amor, colocou o concello máis luces na cidade, ou pasa que eu as vexo apagas? Luces, voces, ruidos, estrelas e cascos de cervexa. Achégome no casco vello a mascar un bico de mugre, contente na caixa nova de música e burbullas, de coldina, ron cubano e pratos combinados, alimentando caries de cine negro, famenta de empastes gratis e sen dor, enfrascada nun intercambio solidario exquisitamente bacteriano. Inxesta alucinóxena de cuspe ardente vaise apurando a noite indecente para navegar perdidos na fría madrugada e deitarse ao fin dun canto pirata despois dunha triste mascada. Pasa que te vexo e non te vexo, e non sei se eras tan dura en coiro negro ou me matas agora de terror desarmada de envoltorio. Ainda non sei se foi para entrar ou sair da cama cando ollei a barra dando unha volta de campar. Esperto pola mañá en bragas negras, enforcado cunhas medias negras nos cabezais da cama. Pasa que este 29 de febreiro comeza a cabo.